Carta das Nacións Unidas, son os pobos os que deben decidir sobre o seu destino. Debemos sumar con rapidez voces de todos os pobos do mundo para dicir basta á guerra e á violencia. A guerra é unha traxedia para todos. É urxente desarmar a razón armada. Hoxe, máis que nunca, son necesarios a capacidade de diálogo e de alianza, o compromiso de intentar a resolución pacífica dos conflictos, fomentando actitudes de encontro e respeto. Reivindicamos, primeiro, o desarmamento nuclear a nivel mundial. Segundo, a retirada inmediata de todas as tropas invasoras de todos os territorios ocupados. Terceiro, a reducción progresiva do armamento convencional. Cuarto, a sinatura de tratados de non agresión entre países. Quinto, a renuncia dos gobernos a utilizar as guerras como medio para resolver os conflictos. E quinto, o rexeitamento de toda forma de violencia. Non á guerra, non á violencia, si á paz, si á xustiza. Wiphala, Comisións Obreiras de Galicia, o Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia, o Colexio de Psicoloxía Social de Galicia, a Coordinadora Galega pola Paz, o Foro Galego da Inmigración, a Fundación Cultura de Paz, a Iniciativa polos Dereitos Humanos, Irimia, Médicos do Mundo, Mundo Sen Guerras, Ospaaal Galicia, Seminario Galego de Educación para a Paz, UXT Galicia, Xeneme Intervención Social e o Sindicato de Traballadoras e Traballadores do Ensino de Galicia. Moitas gracias. Eu son Rubén Sánchez, do equipo promotor da ruta galego-portuguesa. Nós, os discriminados polas nosas ideas, pola nosa pobreza, pola nosa raza, pola nosa relixión, ateísmo ou agnosticismo, polo noso sexo u orientación sexual. Traemos hoxe aquí a gaita da paz e da non violencia. Nós, os invisibles para os medios de comunicación, os que temos renunciado á vinganza, o prestixio social e o medo, temos a forza que cambiará o mundo, a forza da non violencia activa, e con ela pomos en pé a Marcha Mundial pola Paz e a non violencia. Hoxe traemos esta gaita feita por Patricia Cela, muller, artesá e galega, que trae o sopro feminino da non violencia activa. Temos que agradecer os famosos, temos que agradecer as institucións que están arraupando esta marcha mundial. O día 11 de novembro, ás 9:30 da mañán, en Berlín, no cume dos Premios Nobel da Paz, o inspirador ideolóxico desta marcha aprofundirá nas ideas da marcha mundial. Con esta gaita queremos deixarvos o sopro dos desplazados, dos emigrantes e de todos os galegos que farán soprar a gaita no percorrido da marcha mundial. A gaita peregrina empeza a súa viaxe. Varias cidades galegas fan festa por este motivo. Pero se suman moitísimas voces en todos os sitios, en todos os lugares. Tamén Os brazos anda o meu abrazo e noutras mans as túas mans. E há causas sociais, medioambientais, políticas e coas traes. E digo que se todo está no tempo, Se ti e eu non temos leito, praia, beixo certo, verso na cociña a temperar, ollar en ollar, sabor a sal, correo mesmo. Que proporción estatística? Existen. Só as mentiras que nos fan sentir importantes. As putas que nos escandalizan. Os membros erectos da democracia e os asesores de imaxe que nos converten en deficientes emocionais. Eu son o último vestixio da miña estirpe, díxomo a melra. Xa me deu tres avisos. Subiu ao pexegueiro, ponla do meio. Escreve os teus desexos antes de parar o tempo. Festa da Paz, como ia faltar unha voz importantísima, como son as voces dos nenos, vítimas directas moitas veces das peores das violencias. Unha rosa. A paz é necesaria desde o campo ata a praia. Con paz e harmonía podemos vivir todos en compañía. Cando falta paz, botarémonos a temblar. Eles súmanse a todos os que estamos en moitas vilas e cidades hoxe, porque facemos festa por motivo da saída, da primeiro día da marcha galego-portuguesa, da saída da gaita peregrina, o migrante, que pasou, veu desde Fisterra, pasou por Negreira, chega a Santiago agora, vai pasar esta tarde pola Coruña e por Foz, pero tamén fan festa en Vigo, que fai festa sobre rodas, sobre as dúas rodas dunha bici, unha bicicleta que tamén ben pode levar a armonía por onde pasa. E creo que de algo deso nos vai falar agora alguén que o sabe moi ben, Anxo Moure. Atrapador de contos, un atrapacontos solidario e además inventor. Inventor da árbore atrapadora de contos que vos podedes facer. Sabedes que por culpa das guerras, pero tamén por culpa dos incendios, do lixo, os contos fuxen de ríos e fuxen de desertos, e fuxen dos corazóns dos nenos. Temos que atrapalos e devolvelos. A marcha ten moita música de moitas orixes, e todas cun só berro, darlle unha oportunidade á paz. Facer que esa maxia que seica ten a marcha mundial funcione inda máis e siga a recabar apoios alí por onde pasa. Para defender a paz, a non violencia, para sumarme aos compañeiros e as compañeiras que teñen demostrado co seu sentimento máis fraternal que outro mundo é posible. Aínda estamos a tempo, érguete, saigamos á rúa pronto, a tapar con claveis os fusís que os convirtan en xoguetes rotos.